Decidimos traballar cos vexetais porque xunto coas froitas que estudamos o curso pasado son as encargadas de atoparlle as vitaminas e minerais ao noso corpo. Estas dúas substancias son boas. Clasificámolas por cores e buscamos información. Primeiro, sobre por que as diferentes cores. Cor verde. Destaca a vitamina K que axuda coa visión, con mantemento de osos e cos dentes fortes. A responsable da cor verde é a clorofila, a sangue das plantas, que ademais de achegar enerxía vital, mantén moitas propiedades benéficas para a saúde. Axuda a eliminar os cheiros provocados pola transpiración. Cor laranxa. A cor laranxa débese á presenza de carotenos, que é un pigmento vexetal con actividade antioxidante. Axudan a ter unha pel máis brillante, bronceada e bonita. Xunto coa melanina, protexe a pel dos radicais libres, contribúen unha maior lonxevidade. Vexetais brancos. Preveñen as cambras musculares que aparecen durante e despois da práctica de deporte ou de exercicio físico moi movido e combaten inflamacións e infeccións. Cor morada. A cor morada débese á presenza de antocianinas, que é un pigmento natural con grandiosas propiedades antioxidantes. Fortalecen o sistema inmunolóxico e combaten gripes e arrefriados. Cor vermella. Protexen a nosa pel do sol, atrasan o envellecemento e melloran os casos de asma. Segundo, sobre algunhas delas, a súa orixe, a mellor época en que se poden atopar e as súas propiedades nutritivas. Espinacas. Os árabes a introduxeron en España no século XI. Están nos mercados entre os meses de outono e primavera. Ten moita fibra, polo que resulta moi beneficiosa para a saúde. Leituga. Coñecida dende máis de 2500 anos. A mellor época é na primavera. As follas externas son as mellores por ter máis vitaminas e minerais. Brócoli. Cultívase en moitos países. O maior produtor é Estados Unidos. A súa mellor época é durante o inverno e primavera. É o vexetal de maior valor nutritivo. Cenoria. Está nos nosos mercados dende o século XVII. Cultívase a finais da primavera. É unha raíz e por iso absorbe os nutrientes e os asimila en forma de azúcar. A cabaza. Ao principio consumíanse só as súas sementes. Agora cultívase en terras quentes e molladas de todo o mundo e consúmese como vexetal. Podemos atopala todo o ano. É rica nunha substancia chamada beta-caroteno, que é importante para a visión, a pel, os osos e o cabelo.
Porro é un vexetal que sabemos que xa se consumía antes de Cristo. A súa mellor época para consumilo vai dende o outono ata a primavera. Ten moitos minerais, como o potasio, magnesio, calcio, ferro. Cebola xa era moi valorada polos gregos e romanos. Na actualidade cultívase en todo o mundo. A súa mellor época era a primavera. O seu consumo aumenta a resistencia frente ás infeccións. Cogumelos. Xa se coñecían as súas propiedades gastronómicas na antiga Grecia e Roma. A súa mellor época é nos meses de outono. Contén moitas vitaminas e é importante no crecemento. Remolacha. O seu cultivo é moi antigo. Podemos atopala no mercado durante todo o ano. É un dos vexetais máis ricos en azúcares. Tomate, planta de origen americano. No século XX, o seu consumo estendeuse a todo o mundo. Podemos atopalo durante todo o ano. Pemento. Empezouse a cultivar en España no século XVI. O seu cultivo transcurre do verán ao outono, moi ricos en vitamina C. Lombarda. Xa a cultivaban os exipcios no ano 2500 a.C. A mellor época para o seu consumo é nos meses de inverno. A súa cor débese ás antocianinas. Berenxena. Parece que procede de Asia. É un vexetal moi estendido. O seu cultivo abunda en verán. Agora que xa sabemos que os vexetais aportan-nos as vitaminas e minerais que necesitamos para estar sans, temos que animarnos a comelos, tanto crus como cociñados, disfrutando dos seus diferentes sabores.